nome é Ana María Rodríguez Martínez, son nacida en Lugo, pintora, dedícome desde sempre a pintar, é a miña profesión. O que veño a mostrar aquí no vello cárcere é unha exposición sobre mulleres do mundo. Aquelas mulleres que todo o mundo coñece e que son mulleres moi visibles por as súas implicacións políticas, pintoras, escritoras, científicas. Que quero tamén facer reconocibles todas aquelas mulleres que de alguna maneira non son tan visibles, pero que están. É unha labor de todas as mulleres que estamos no mundo en facer deste mundo un mundo máis pacífico. Como decían as mulleres de negro, non estamos soas, non temos medo e nosotras non matamos. Concepción Arenal, periodista e escritora española. A súa frase máis resaliente é abrir escolas e pechar cárceres. Costureira, secretaria e escritora activista, militante contra a segregación e o racismo estadounidense. Cada persoa debe dividir a súa vida como un modelo para outros. Frida Kahlo, pintora mexicana, icono do activismo político en México. A beleza e a frialdade é un espellismo, porque os máis terminan vendo o noso interior. Malala, pseudónimo Gul Makai. A súa frase máis importante é: un neno, un mestre, un libro e un lápis poden cambiar o mundo. Roberta Menchú, política guatemalteca. Carla del Ponte, xurista suiza. Teño unha gran fe na xusticia internacional. A impunidade xa non será unha opción para os poderosos. Ana Pontón, política galega, a súa frase máis importante é: nin está conquistada a igualdade, nin é imposible que haxa un retroceso.